No punto anterior vimos os microorganismos procariotas, entón no punto 5 imos ver os microorganismos eucariotas. Dentro deste punto temos dous tipos de microorganismos eucariotas, o reino protoctistas e o reino fungos. Comezamos co reino protoctistas e logo xa vemos o reino fungos. Entón, dentro dos protoctistas temos que saber que son organismos eucariotas e que hai dous tipos, as algas microscópicas e os protozoos. Aquí vemos un exemplo de imaxes de algas microscópicas. Vale. As características das algas microscópicas son as seguintes. Son autótrofas, é dicir, que fabrican a súa propia materia orgánica. Son fotosintéticas. A maior parte do oxíxeno atmosférico procede da actividade destas algas microscópicas. Estas algas posúen parede celular de celulosa, todas menos un tipo de algas que se chama euglenas. Aquí vos puxen unha imaxe dunha alga microscópica que ten, como vedes, a parede celular protexéndoa. Ás veces, estas algas microscópicas teñen sustancias dentro delas como o carbonato cálcico, que o terían as algas calcarias, ou sílice, que o terían as diatomeas. Este sería unha foto de algas calcáreas que teñen carbonato cálcico no seu talo. Vale. Estas serían outro exemplo de algas calcáreas fósiles que parecen como pedriñas. Mirade, teñen forma de palomitas de millo, roscas e se chaman rodolitos. E aquí vemos exemplos de diatomeas. As diatomeas teñen a parede celular composta por sílice. Bueno, non quero ir. Aquí temos diatomeas. Recordade que antes dixemos que todas as algas microscópicas tiñan parede celular de celulosa, excepto as euglenas. Por qué? Porque a teñen de sílice. Vale. Temos aquí exemplo. E só son protoctistas as algas unicelulares ou as colonias microscópicas de algas. As pluricelulares xa non serían protistas ou protoctistas. As algas microscópicas poden desplazarse por flaxelos ou ser sésiles, é dicir, que non se moven. Estas algas viven fundamentalmente no mar, formando o fitoplancton, aínda que tamén poden aparecer en augas doces, en augas termais, e algunhas se asocian simbióticamente con fungos, formando parte da estrutura dos liques. O fitoplancton mariño serían as microalgas e é de o que alimentan os organismos mariños, a maioría. Hai outros que se alimentan tamén de zooplancton, que serían os animales pequeniños que están no mar. Vedes, esta cor verde a proporcionan o fitoplancton, porque son moitas algas pequeniñas de cor verde. Aquí temos moitas imaxes de diferentes tipos de fitoplancton, é dicir, de diferentes tipos de microalgas. A ver. Bueno, aquí vedes que poden ter formas moi diferentes. E fai un momento comentín que as microalgas ás veces se asocian de forma simbiótica cos fungos, cos hongos.
e forman así os liques. Estos serían os liques. Seguro que os vistedes moitas veces nas árbores. É unha asociación entre alga e hongo, fungo. A reproducción que levan a cabo as algas microscópicas pode ser asexual e sexual. A maioría das veces é asexual, ou por bipartición, por esporas, por fragmentación, e outras veces pois se leva a cabo de forma sexual. E para clasificar estas algas microscópicas, pois temos diferentes grupos, temos dinoflaxelados, eulenóficos, diatomeas, etc. Hai moitos grupos diferentes. Dixemos que dentro do reino protoctista tiñamos as algas verdes, que as acabamos de ver, e os protozoos. Aquí temos diferentes imaxes de protozoos para que vos poidades situar un pouco. Os protozoos son microorganismos eucariotas, como xa dixemos, heterótrofos, é dicir que se teñen que alimentar de outros organismos que produzan a materia orgánica, unicelulares, non teñen parede celular, xeralmente se poden mover e teñen os dous tipos de reproducción, tanto sexual como asexual, asexual por escisión binaria. E tamén poden levar a cabo vida libre ou vida parásita. Segundo o seu modo de desprazamento, podemos clasificar os protozoos en 4 tipos: en sarcodinos, en flaxelados, en ciliados e en esporozoos. O primeiro tipo de protozoos serían os sarcodinos. Os sarcodinos tamén lle chaman rizópodos. Como son estes sarcodinos? Pois, dentro deles están as amebas ou os protozoos con pseudópodos, que utilizan estes pseudópodos para moverse, ou tamén para capturar alimento por fagocitose. A maioría dos sarcodinos son de vida libre e forman parte do plancton, por exemplo, os radiolarios. E outros que non forman parte do plancton son parásitos. Serían estes que vemos aquí, e un exemplo serían as amebas. O segundo tipo de protozoos serían os flaxelados, que, como o seu nome indica, desprázanse por flaxelos e poden ser de vida libre ou parásitos, como, por exemplo, o tripanosoma. Vedes aquí que temos un exemplo de tripanosoma e se ve por aquí o flaxelo. O terceiro tipo de protozoos serían os ciliados, que, como o seu nome indica tamén, teñen o corpo cuberto ou unha das súas partes por cilios. Estes cilios lle van a permitir moverse ou transportar nutrientes. Un exemplo de ciliados que se moven por cilios serían o paramecio. E un exemplo de ciliados que utilizan os cilios para alimentarse sería o xénero Vorticella. Vedes, aquí temos o paramecio, que ten todo ao redor os cilios que utiliza para moverse. E aquí veríamos o xénero Vorticella.
E aquí temos imaxes do toxoplasma. O toxoplasma pode producir a toxoplasmose, que en persoas sanas non pasa nada, pero en embarazadas sí que pode producir malformacións no feto. Entón non se poden tomar embutidos como chourizo, xamón e así sen cociñar, porque pode ter quistes do toxoplasma e ao comelo pois desenvolver a enfermidade e iso pode ser moi grave. En cambio, nunha persoa sana é como se pasas unha gripe. O segundo tipo de microorganismos eucariotas, o primeiro era o reino protoctistas, e o segundo son os fungos. Os fungos son organismos eucariotas, poden ser unicelulares ou pluricelulares, son heterótrofos e teñen unha parede celular ríxida constituída por quitina. Poden vivir en ambientes moi diversos, acuáticos, terrestres, ás veces son parásitos, a maioría deles son saprófitos, é dicir, que viven no solo e axudan a descompoñer a materia orgánica, pero outros viven en simbiose, con algas, formando os liques, que xa os puxen as imaxes, ou con plantas formando as micorrizas. As micorrizas son unha asociación entre as raíces dunha planta e os fungos. Tanto as plantas como as raíces como os fungos reciben beneficios. En canto á reprodución dos fungos, pode ser de varios tipos, segundo sean fungos unicelulares ou fungos pluricelulares. Os fungos unicelulares se van a reproducir por xemación. Vedes aquí o proceso. Temos aquí o fungo e se vai formando unha pequena xema aquí no extremo ata que ao final esa xema se separa e o novo fungo. Esta sería a célula nai, esta sería a xema e ao final é o individuo novo. Tamén pode, en vez de separarse esa xema, pode quedar unida a célula nai e a seguir formando colonias. Vedes, a célula nai e aquí a xema. Os fungos pluricelulares se reproducen por esporas. Entón, agora imos ver como se leva a cabo ese proceso. Aquí temos, por exemplo, unha seta, non? Un fungo pluricelular. Entón, aquí, nestas laminiñas, están as esporas. Estas esporas, cando caen ao chan, van a xerminar e van a dar lugar a estas estruturas que son como raíces que se chaman hifas. E estas hifas, cando se van desenvolvendo, forman o micelio, que é todo o conxunto das hifas. E a partir del xa se vai a formar o novo fungo. Védelo aquí, están caendo as esporas, entón, a partir delas se desenvolven as hifas. Cando hai moitas se forma o micelio e dá lugar ao novo corpo do fungo. Aquí tamén o podedes ver. Caen as esporas e a partir delas se xeneran estas hifas, que é o conxunto do micelio, e dan lugar ao novo fungo. Agora imos ver a clasificación dos fungos. Dentro dos fungos temos 5 grupos. Temos os quitridiomicetos, os cigomicetos ou mofos, os ascomicetos, os basidiomicetos e os glomeromicetos, que antes se chamaban cigomicetos. Os quitridiomicetos son os fungos máis primitivos. A maioría son saprófitos e moitos son acuáticos e, sobre todo, de auga doce. Vemos aquí algunha imaxe dos quitridiomicetos. O seguinte tipo de
de fungos serían os cigomicetos ou mofos, lo que nosotros le llamamos hongos, vale? Entón, son fungos filamentosos que medran sobre a materia orgánica en descomposición e son os responsables da putrefacción dos alimentos. Un exemplo sería o mofo negro do pan ou o mofo das froitas. Aquí vedes o mofo das froitas que todos coñecemos. Cando unha froita se estropea, o mofo das froitas. Cando unha fruta se estropea, se produce este tipo de mofo. Aquí podedes velo, moi desenvolvido xa. E así sería o do pan. Vedes? Non só vemos así algo negro, pero sería desta maneira. E aquí está nas froitas, que pasa moito nesta época nas fresas. Aquí temos outro exemplo do mofo negro do pan. O terceiro tipo de fungos serían os ascomicetos. Dentro del é un grupo moi diverso, entón hai unicelulares, hai pluricelulares, os hai terrestres, os hai acuáticos, algúns parásitos, por exemplo, Candida albicans, que é o fungo que produce candidiasis vaginal. E entre os máis sinxelos están os lévedos. Primeiro imos ver fotos de ascomicetos e logo vos explico que son os lévedos. Aquí temos diferentes imaxes de ascomicetos. E os lévedos son o que nós utilizamos para que a nosa masa, cando amasamos, leve, é dicir, creza, fermente, non? Entón, os lévedos serían as levaduras e son os microorganismos máis sinxelos dentro dos ascomicetos. Son fungos unicelulares, viven en medios moi azucrados, por exemplo, en flores, en froitas, se reproducen por xemación e a maioría son beneficiosos xa que interveñen en procesos industriais como a fermentación, o que eu vos dicía. Cando queremos preparar unha masa do pan, por exemplo, utilizamos a levadura, pois serían ascomicetos. O cuarto tipo de fungos serían os basidiomicetos, que son os clásicos fungos con sombreiro ou que nós chamamos propiamente setas, e son o grupo máis evolucionado. Aquí vedes imaxes de diferentes tipos de basidiomicetos, vale? Por exemplo, temos os champiñóns, os que teñen sombreiriño, vedes aquí moitos. Esta sería a seta de los enanitos, que é super venenosa, además. E o último tipo de fungos son os glomeromicetos, ou tamén chamados antiguamente cigomicetos, que son os fungos que forman as micorrizas, que vos ensinín antes, e son parásitos obligados de raíces de plantas terrestres. Mirade, aquí vemos o que é unha micorriza. A micorriza é a asociación entre o fungo e as raíces da planta e vamos a ver os beneficios que se aportan a cada un. A planta recibe do fungo principalmente nutrientes, minerais e auga e o fungo obtén da planta hidratos de carbono e vitaminas que por el mesmo é incapaz de sintetizar, e mentras que a planta pode sintetizalo gracias á fotosíntese e outras reaccións que leva a cabo dentro dela, non? Imos ver un vídeo onde nos explica o que son as micorrizas. El suelo está vivo. Son los microorganismos que habitan en él los que lo hacen fértil. Y un suelo vivo y fértil es un suelo productivo.
cultivadores. Hoy quiero hablaros de las micorrizas, la revolución en agroecología. Se trata de microorganismos beneficiosos que enriquecen el suelo, ayudan a la planta a nutrirse y disparan el crecimiento hasta un 70%. Así que atención a estos bichitos. Micoterra ha lanzado una gama de productos idóneos para pequeñas plantaciones especializadas, como las ornamentales o el cannabis. Los resultados son espectaculares. Son las micorrizas de segunda generación. El protagonista es esta pequeña criatura, el Glomus iranicum. Su superpoder consiste en crear micorrizas. Este sería El término un micorriza ejemplo viene de de las palabras especie. griegas micos, que significa hongo, y riza, que significa raíz. Los hongos micorrízicos, como este Glomus, se alían con la planta formando pequeños pelillos en las raíces que las hacen más eficientes. Por esos pelillos, llamados micorrizas, transportan a toda velocidad nutrientes y agua y la planta pues dispara su crecimiento y se pone fuerte como un árbol. Lo ideal para una planta especial es un sustrato inerte que podamos controlar. Hemos usado Light Mix de BioViz. Le hemos dado vida añadiendo el Glomus de este Kraken de Micoterra. Bueno, en este caso Lo sería bueno es que es compatible con cualquier comprado de bote. utilización de calidad de las que suministra Artitec. Todas ellas son compatibles con los hongos. Mirad, hay una gran diferencia entre estas dos raíces. Adivinad qué planta hemos tratado con Kraken. Como veis, la raíz se ha multiplicado en longitud y en fuerza. Para que lo entendáis fácilmente, el Glomus le proporciona a la raíz una flota de repartidores que le traen nutrientes y agua sin parar. Pues imaginaos el resultado en las cosechas. Solo tenéis que mirar mi jardín de la alegría. En otro vídeo os enseño cómo usar Kraken de Micoterra. En cuanto lo conozcáis, no podréis vivir sin él ni su carga de diminutos amigos. ¡Nos vemos por aquí, en Artitec TV!